Irmáns galegos, desde Ortegal o Miño a folla do Fouciño fagamos rebrillar, que vexa a vila podre, cobeira da canalla, aldea que traballa disposta para loitar. Antes de ser escravos, irmáns galegos, que corro sangarregos desde a montaña ao mar. Ergámonos en medo que o lume da toxeira envolva na fogueira o pazo señorial. Xa fato de caciques, ladróns e herexes fuxe, o Redentor empuxe da alma regional. Antes de ser escravos, irmáns galegos, que corro sangarregos desde a montaña ao val. Así escribía Ramón Cabanillas, 1915, en Vento Mareiro. Esa idea que logo seguro que hoxe falamos moitas veces dela, de como os nacionalistas con linguaxe deste tempo, regionalistas como eles se chamaban nun primeiro momento hasta ese 1918 na Asamblea de Lugo, donde eles din que desde hoxe para sempre chamaremos nos nacionalistas galegos. Así escribía, se vedes isto, seguramente se volvamos moitas veces, a idea que se tiña de que había que reivindicar o campo, que había que reivindicar os labregos, algo que a veces tamén decimos nos hoxe, se ali somos galegos, grazas á lingua que decía Castelao, e quen mantivo, quen trouxo a lingua ata aquí, pois foron os labregos e as labregas que o falaron, non? Entón creo que é imposible que lo que vexa a vila podre, esa idea, non, de que na cidade que de algún xeito mira con desprezo o mundo labrego e que, sin embargo, non se dá conta de toda a forza, de todo o empuxe que ten o mundo labrego. Sobre as revoltas campesiñas na Galiza hai pouco escrito, moi pouco, aínda que os labregos e as labregas foron quen de realizar as máis grandes movilizacións e coa maior participación social que librou o pobo galego xa desde o século XIX, que é o que falaremos neste libro que hoxe presentamos, Rebeldía Galega contra a Injustiza, aínda que é certo que poderíamos ir séculos atrás. E poderíamos chegar ata hoxe, Castrelo de Miño, as Encrobas, Baldaio, non? Esa oposición tan forte á dictadura franquista e que ás veces, moitas veces, esquecemos. A fame e o centralismo marcou o país e as súas xentes. Só un exemplo. En 1853, mentras a xente morría literalmente de fame nas rúas e nos portais das casas de Compostela, mentras improvisaban ranchos colectivos por conta do Concello e da Xunta de Beneficencia, donde incluso participa a Igrexa Católica, o Estado español seguía cobrando puntualmente os impostos e embargando os bens dos que non podían pagar. Por lo tanto, é a fame e, ademais da represión, a que tamén provoca esa enxurrada migratoria tanto cara a América como cara ao resto do Estado. En 1863, cando se publica Cantares Gallegos, así o reflicte Rosalía de Castro, ese trato amargo que reciben os galegos e as galegas na emigración. Foi a Castilla por pan e saramagos lle deronlle fel por bebida, periñas por alimento, deronlle en fin canto amargo ten vida no seu seo, castellanos, tedes o corazón de ferro. Ben, por iso, desde a Asociación Cultural Alexandre Bóveda, queremos parabenizarnos a Sermos Galiza e por esta cabeceira de nós monografías con perspectiva galega e deste primeiro número tan acaído tamén para o tempo, Rebeldía Galega contra a Injustiza. Salcedo, Oseira, Nebra, Trasanco, Sofán e Sobredo. É a finais xa do século XIX, no caso de Salcedo, pero sobre todo a inicios do século XX, cando xorden esas revoltas que lograrían unir a centos e centos, podríamos falar a miles de labregas e labregos reivindicando a loita contra todo tipo de trabucos, pero sobre todo para a eliminación dos foros. No ano 1907, estamos a principios do século XX, nace Solidaridade Gallega. É o anticaciquismo e oposición a eses trabucos, pero sobre todo a loita polo asociacionismo agrario. Un pouco os piares desta organización nace esa nosa terra, a primeira nosa terra, no 1907 e 1908, vedes unha vida algo efémera, pero con todo iso non sabemos do seu poder nas eleccións municipais de 1909. Solidaridade Gallega obtivo 258 concelleiros na provincia da Coruña. En este contexto, ano 1909, a revolta de Oseira, onde a Garda Civil carga contra labregos e labregas
resultando mortos 9 persoas. A esta cuestión se cara aquí, logo podemos volver, a veces o número de mortos non coincide donde o leamos, pero tamén, bueno, o que significa mortos, os que morren naquel momento, os feridos graves que morren despois, non? Logo, inicios, estamos neste caso 1909, 1910, nace Acción Gallega, neste caso liderada polo abade de Beiro, por Basilio Álvarez, que crea en 1921 La Zarpa, que é o xornal agrarista. E no 1916, por acercarnos xa a ese centenario que hoxe tamén de maneira tráxica debemos lembrar, pero tamén reivindicar esa historia, digo, no 1916 nega. Centos e centos de labregos enfrontanse con paus e con pedras. Isto repítese moitas veces, xa son as armas dos labregos, parece a intifada, non? Cando se falamos tamén de Palestina, non? Como te enfrontas ca Garda Civil, co exército, en algúns casos, con paus e con pedras. E aquí 4 mulleres e un home caen asesinados baixo as balas da Garda Civil. En 1918, tras Ancos e a Coruña, hoxe 13 de marzo, fai 100 anos que se levantan centos e centos de mulleres, nese caso exclusivamente, casi, de mulleres, en todo o que é a zona de Ferrolterra. Antes, no mes de xaneiro, o fixeran na Coruña, e son verdadeiramente revoltas contra a fame, polo tanto, revoltas pola vida, pola sobrevivencia, de acordo? É importantísimo saber reivindicar ese traballo das mulleres. Fixemos un folletiño, algúns de vos estuvestes aquí na presentación, pero para aqueles que non estivestes, logo podedes escoller, que o titulábamos con esta palabra Aquí bastamos nós, neste caso, da revolta das mulleres de xaneiro de 1918, e esta é unha frase que recolle La Voz de Galicia, que, bueno, pues, por suposto, conta como as mulleres se levantan ás 9 da mañá, son as pescadeiras, son as que moven maletas no porto, son as que carrexan carbón, as que salen, as que con pedras van aos comercios contra os acaparadores, contra aqueles que elas entenden, contra o propio goberno que están subindo os prezos, non? E, xa vos digo, nun relato que fai a Voz de Galicia do día 19 de xaneiro, este sucede o día 18 de xaneiro, di que non se ven homes nesa revolta e que incluso cando hai algún home que se achega, elas berran e di en galego, fora, aquí bastamos nós. Entón, xa digo, esa revolta feita por mulleres, logo se queredes botar un vistazo, temos ali 2 xornais, El Ideal Gallego, que conta un pouco así a da Coruña, e el Correo Gallego a de Ferrol, xa vos digo, de hai hoxe 100 anos. E logo Sofán, da que logo nos falará Xan Fraga. E no verán de 1922 desenvolvese o Congreso Regional Agrario de Tui. Aí nace a Confederación Regional de Agricultores Galegos. 62.000 labregos e labregas forman parte delas. 400 sociedades agrarias están vinculadas a esta Confederación Regional. En este Congreso de Tui, no verán de 1922, deciden oporse ao pagamento dos foros. Chega o mes de novembro dese ano, e falase dunhos 2.000 labregos e labregas chamados a golpe de badaladas. Non tiñamos un Facebook, nin Twitter, nin WhatsApp. A golpe de badaladas van a Sobredo, unha parroquia de Villarei, en Tui, con apoiar a un veciño que se nega a pagar os foros. E ali xa se fala de que se arengan, de que berran, que a terra para quen a traballen. E fronte a aquela movilización popular, o goberno español, as autoridades locais mandan a Garda Civil. E Claudia Rodríguez, Joaquín Estevez e Venancio González caerán asesinados. Tamén moitos feridos de gravidade. Nese momento, La Zarpa, xa vos decía, o xornal de Acción Gallega, escribe Basilio Álvarez. Xa temos bandeira, os mortos, xa temos soldados, os campesinos, xa temos patria, Galiza. Creo que naquel momento sí que eran conscientes de que este non era un pobo sumiso, de que se levantaban cando facía falta, xa digo, na meirande parte, estamos a falar do mundo rural, no caso da revolta da Coruña, desta de fai 100 anos, sí que son as mulleres que traballan na cidade, pero que en ocasións tamén complementan, que viven nos castros, falase aí varias veces dos castros, por tanto non hai esa separación tamén entre a cidade e o que é o mundo rural
máis achegado, non? O poeta Ramón Cabanillas, co que empezaba, non escribiría lembrando o acontecido na súa obra da Terra Asoballada, de irmáns, erguede o berro de amor e santidade, Galicia e liberdade, do traballo e do chan, non? Ou, por exemplo, pois tamén Castelao ten aquela lámina, se lembrades, de un padre nostiño polos que morreron en Oseira, Nebra e Sofán. Eu creo que existe toda unha historia que temos que reivindicar para saber que as mulleres galegas, as labregas, elas son, claro, volverá Xan sobre ese asunto, non? Son moitas veces as mortas, moitas veces se di por que esas revoltas as fan as mulleres e non os homes. A historiografía máis clásica di porque elas son as que se poñen diante porque non se vai a disparar contra elas, nos decimos, carai, pois para non disparar contra elas, como é posible que as mortas, xustas, asesinadas sexan elas? Nos recollíamos aquí, incluso, bueno, pois un bando, non? Que se fai por parte das autoridades, onde se lle di ao exército, neste caso sale o exército á rúa, que disparen contra as mulleres, que disparen contra os nenos, que nada debe frenar a quen intenta manter o orden, non? Ben, quería un pouco para lembrar que segundo estas historias son, bueno, pois para grande parte de nós, para min mesma, pois moi descoñecidas, non? Quizás a nós nos chegan en moitas ocasións pois vinculadas ao mundo poético, non? Se empezaba con Cabanillas, vou agora a lervos das rúas do Vento Ceide a Manuel María, non? Que di: a historia e ciencia non minte, e a historia enséñanos que desde os anos 9 e 20 Galiza puxos en pé. Oseira, Nebra e Sofán, Nebra, Sofán e Oseira, defenderon pobo e pan, dignidade, patria e bandeira. Canso xa de tanto aldraxe e soportar o indecible, o pobo acceso en carraxe, ergueuse forte e terrible. Ergueuse o pobo alcendido en fervor esperanzado, a xiña foi perseguido, reprimido e masacrado. O sangue do noso pobo de roxo tinguiu o chan, pobo rexo e valeroso de Oseira, Nebra e Sofán. Moitísimas grazas. A continuación, Xoán Costa preside o Consello... Consello de Administración, por favor. O Consello de Administración de Sermos Galiza. A eles lle debemos esta nova publicación, xa digo, tan necesaria, tan imprescindible e que necesitamos saber para reivindicar, para sentirnos orgullosos. Logo, se tes un minuto, tamén poderás nos falar dese novo proxecto voso, así que cando queiras. Pois moitas grazas. María Xosé e máis eu temos compartido moitas máis veces xuntas directivas da Asociación Cultural que de tal, por iso, claro, o Consello de Administración pois haxe unha cousa máis seria. Pero justamente imos convocar xunta de accionistas de Sermos Galiza para o 28 de abril e onte para seguir a lei de sociedades, pois nos chegou ali o xestor coa lei, non sei como se chama, que son 500 páxinas e por visto é unha refundición de outra anterior, ou se que a cousa. Ben, comentaba antes María Xosé tamén, antes de eu entrar en materia, que é difícil ás veces saber o número de mortos e ás veces o número de mortas e ás veces pois tamén que conocemos moi pouco desta historia. Normalmente presentamos por vez primeira este monográfico en Ferrol e ali unha das persoas que estaba de público, vamos, que non era dos autores do libro e que se dedicou nos últimos últimas semanas a repasar o registro civil de Narón e de Ferrol, pois encontrou que a parte das persoas que xa son coñecidas, que aparte do seu nome na prensa, hai 4 persoas máis, entre elas un rapaz de 16 anos, todas elas mortas con acta de defunción do 15 de marzo, os acontecimentos foran o 13, por tanto acta de defunción do día 15, todas de hemorraxia cerebral, que era a causa da morte. Salvo o caso do neno, do rapaz de 16 anos, que era operario, non era labrego, era operario nos esteleiros, que nese caso, pois, interpretaban os historiadores que ao feito de describir na acta de defunción os
seu estado, pois supoñía que fora disparado así, a cabeza, non? Porque falaba de que estaba sin cerebro, co cerebro completamente destrozado, non? Entón, é posible, vamos, con toda a seguridade, neste caso, pois o número de mortos de sedes, pois xa serían 4 máis, sen contar que, efectivamente, logo despois, en actas do día 20, do día 24, etc., siguen aparecendo outras mortes, outras persoas que poderían estar nesa circunstancia de ter ido para a casa ou por hospital, se había hospital, non o sei, e que morrerían posteriormente. Entón, este, efectivamente, a recuperación de toda esa historia, de toda esa memoria, pois é un dos eixos nos que Sermos Galiza ven traballando desde o principio de todo, desde que nos constituímos como empresa editora primeiro de un xornal digital que fará 6 anos agora, o día 26 de abril, e posteriormente do semanario que tamén fará os 6 anos o día 8 de xuño. Todos os temas que tratamos, sobre todo no digital, e que teñen a ver coa memoria, pois normalmente multiplican por 3 ou ás veces por 4, que son o número de leituras de calquera outra noticia, salvo noticias moi específicas, como a de Iria Piñeiro esta semana, que andaba hoxe polas 70.000 leituras, que rompe, pouco máis rompe todos os... Bueno, de feito rompe todos os teitos de leituras en Sermos Galiza, non? Pero sen salvo eses casos, pois o resto, as noticias relacionadas un pouco con descubrir esa nosa historia agachada, pois son as que predominan en Sermos Galiza. Iso foi tamén un pouco o que nos guiou na liña de publicacións seguidas até agora, en formato libro, tanto na segunda das publicacións, que se titulaba Mortos por amor á terra, que podería encaixar tamén con este mesmo título, que podería servir para esta revista, ou Os nomes do terror, que foi o cuarto, creo, dos libros que publicamos, e do que aquí temos un coautor, Manolo Pazos, e que, como sabedes, está nominado entre os finalistas da terceira gala do libro deste ano, que será no mes de maio, e temos todas as expectativas de que podan subir os autores ali a recoller o premio, aparte de ser, sen dúbida, un dos libros que máis éxito tiveron desde o punto de vista editorial, con unhas vendas fantásticas para o que é un libro dese tipo, que nestes momentos anda polos 2.700 exemplares e imos pola terceira edición. Dito isto, entón encaixamos xa un pouco co que íbamos facer, porque senón non me daría tempo de ter todas as encargas que debería facer aquí, que sería falar do diario, falar da revista, falar de Sermos. Entón, o que hoxe presentamos de nós, monografías con perspectiva galega, é unha nova cabeceira que edita Sermos Galiza, e é unha cabeceira coa que queremos, por unha parte, botar e choscarlle un ollo ao que xa é próximo centenario da revista da xeración Nós, en outubro de 1920, por tanto, aí metemos esta palabra, e ao mesmo tempo, o que é o subtítulo, monografías con perspectiva galega, tamén aclaran, por si alguén non o tiña claro, cal era ou cal vai ser a liña editorial destas publicacións. Pretendemos con elas afondar en temáticas históricas ou actuais tamén, pero sempre con criterios divulgativos e para coñecer a realidade de Galiza. Ao longo do ano, deste 2018, editaremos 4 volumes, irán numerados, pero non terán unha periodicidade determinada. De feito, dos 4, 3 van sair nos próximos 2 meses, incluído este. E o seguinte será un monográfico que estará dedicado a María Victoria Moreno, e do que colaboran desde Fina Casal de Rei, Marta da Costa, Eli Ríos, Susana Sánchez Arins, Antonio García Teixeiro, Carmen Hidal, José Pena ou Mercedes Queixas, que tamén está aquí presente. Seguirá un monográfico de análise, que será o terceiro, e que distribuiremos gratuitamente o 17 de maio en Compostela, que será un pouco unha análise do papel que está xogando actualmente a prensa do sistema, en todo o que ten a ver non só co tratamento de movimentos sociais como os que poda acontecer, como os que poda haber na Galiza, senón incluso desde o punto de vista da morbosidade de certos temas que acontecen e demais.
Ao mesmo tempo, pois, nese número aproveitaremos para facer un lanzamento masivo justamente da idea do que é o Diario Galego, que presentamos o pasado 27 de xaneiro en Compostela e de que despois falarei un pouquinho máis. Esta nova cabeceira, como digo, pues, tamén nace un pouco do proceso de diversificación de produtos que Sermos Galiza pues, está levando a cabo desde o momento en que apareceu o digital, como decía antes, en 2012, e desde aquela pues, publicamos DVDs, publicamos libros, publicamos o digital, publicamos un semanario e agora introducimos esta nova cabeceira que sería o paso previo á publicación de un diario en papel para o ano 2019. Como ven sendo xa tradicional, en Sermos Galiza pois, sabemos que para nós tanto os accionistas que puxeron o capital social como sobre todo as persoas que son suscriptoras e as que compran en quiosque tamén, pero basicamente as suscriptoras, que son moitísimas máis, pois son as que son capaces de soster este proxecto semana a semana e son tamén as que nos permiten manter a independencia de criterio que nos permite pues, facer publicacións pois, como dije antes, pois, os nomes do terror ou esta outra que son publicacións que afondan un pouco en realidades que unha empresa de outro tipo pois, non publicaría. Entón, como agradecimento justamente a esa, digamos, a esa aportación de todas as persoas que son suscriptoras, até o ano 2017 o que tiñan de agasallo eran os libros que publicábamos e a partir deste ano pues, serán estes monográficos que os 4 que se publiquen serán, chegarán pues, a partir da semana que ven pues, chegarán as casas de cada persoa suscriptora. Non quere iso dicir que abandonemos a publicación de libros, senón que a publicación de libros se realiza, pois será os canles de comercialización habitual, non? Pero o agasallo para a suscripción será a partir de agora este tipo de monográficos. Este primeiro monográfico que fala dos masacres, das revoltas agrarias ou agrario-operarias, non? De fins do século, a primeira que se trata aquí é de 1894 e a derradeira de 1922. Por tanto, nese período tratanse de forma monográfica os casos de Salcedo, Oseira, Nebra, Trasancos, Sofán e Sobredo e logo pois hai dous artigos máis, un que trata de Lucía Veciño que fala do papel das mulleres e outro de Antón Capelán que trata un pouco pois a repercusión na arte, quer na pintura con Castelao ou na literatura con Cabanillas ou incluso posteriormente con Blanco Amor, pois un pouco a repercusión deses masacres na arte. Comeza, como dicía, esta publicación que recolle eses feitos desde 1894, que son os primeiros de Salcedo. Ese traballo vai asinado polo historiador Xosé Álvarez Castro, continúa con Que se vayan todos, conflito, loita e morte en Oseira, de Xosé Ramón Hermida, fala do masacre de 1909 en Oseira, como dicía antes María Xosé, Os mártires de Nebra, 1916, do historiador Eliseo Fernández, Trasancos, marzo de 1918, Revolta Popular coas mulleres na vanguarda, un traballo asinado polo historiador Francisco Rodríguez Sánchez, e comentaba antes Francisco Rodríguez en Ferrol, e tamén antes falaba María Xosé do número de mulleres, e ele comparaba, daba cifras, daba datos, non? Entón, en algún momento o número de mulleres que estaban na rúa en Ferrol é superior, polo que se di, ás 6.000 mulleres. Entón, Paco comparaba eses acontecimentos cos de marzo do 72. E dicía que se non fose todos os procesos de ocultamento e sobre todo de represión posteriores a iso, e sobre todo os do ano 36, a partir do ano 36, pois que seguramente eses acontecimentos serían os que serían referidos na historia fronte aos de marzo do 72, que sí tiveron moita repercusión, pero moitísima menos incluso implicación social. E aproveitaba un pouco para afrontar niso na necesidade de coñecermos todos eses acontecimentos, a pesar de que a intervención do Estado foi tremenda, non? Habíanse textos nos que se queixaban os periódicos de Madrid de que a censura
tan dura que se impuxo aquí, onde non se podía comunicar nada, facía que mesmo reproducisen e mal os poucos textos que podía publicar a Voz de Galicia ou o Correo Gallego ou así, non? Ben, acabo xa con esta primeira parte para dar paso a Xanfraga e falar un pouco máis do que é o seu traballo, pero en todo caso non quero acabar antes sin que antes decirvos e comentar un pouco que, como dixen, esta publicación vai ser entregada en todas as casas e todas as persoas asinantes, levará unha carta na que se lle agradece a súa contribución e ao mesmo tempo se fala da necesidade de dar o mesmo apoio e de estender a idea de termos en 2019 un diario en galego, un diario en papel. E nese sentido, eu aquí tamén trouxen hoxe un pouquinho un folleto, onde podedes levar e onde vos apetece, seguro que vos apetece, cubrir os datos para podermos chegar a esa cifra de 3.000 persoas suscriptoras que serían as imprescindíveis para que no ano 2019 non só podamos seguir publicando traballos deste tipo, sino que ademais o podamos facer con publicacións a diario que informen de verdade do que acontece aquí e que únicamente se sintan atadas, digamos, ao que é o lema do Diario Galego, que é a par dos intereses galegos. Pola miña parte podería ser máis insistente, pero se cadra non máis convincente e, polo tanto, en todo caso, deixo xa con Xanfraga para que fale un pouco do seu traballo, ou non sei se fala de máis traballo. Nada, chegarme un pouco xa. Boas tardes, boas noites. Moitas gracias por invitarme a este acto. Eu quixera comenzar lendo os nomes, porque a historia de Galicia, como todo o mundo sabe, está moi agochada, moi apuntada. José Fabolón Mato tiña 44 anos, María Camaño Pañas tiña 44 anos, tiña 7 fillos, estaba na estado, pegaronlle varios tiros, e por si acaso meteronlle a bañoleta tamén a ela e o seu fillo, que levaba 20. Carme Beira Souto tiña 56 anos, María Serrano Paz tiña 28 anos. Estas morreron ese mesmo día. E hoxe, cousas esa da historia, chamou un amigo dicíndome que morrera Andrés de Bastián. Andrés de Bastián é o neto de esta María Camaño Pallas. Hoxe morriu o seu neto, que foi o principal informante que eu tive para estudiar o caso destas mártires de Sofán, porque toda a documentación da época que podía haber, en todo caso, no arquivo de Carballo do Concello Municipal, pois non existe, non? Viuse queimar ou ocultar, e tampouco no goberno civil, que era outros lugares onde teóricamente podía estar, ou en todo caso non fui capaz de dar con ela. Hai algunhas notas de, digamos, de prensa, de hemeroteca, pero é moi oficialista todo o que sale aí, por tanto, moi pouca cousa, non? Inda que, como todo o mundo sabe, as fontes orais necesitan tamén as fontes documentais, pero dunha criba importante, non? Unha paneira, pois foi dai onde puiden extraer máis datos. Hai outro personaxe importante que ten que ver co mundo da literatura, que é o caso de San Luis Romero, Xosé San Luis Romero, que é o autor do Fidalgo, onde estamos tamén agora no centenario desa obra tan importante, que é unha obra realmente anticaciquil, contra os foros. Nese contexto está dedicada ao seu irmán Ramón San Luis Romero, que precisamente foi en 1908 un dos fundadores da Solidariedade Galega, que tanto éxito tivo neses momentos. Bueno, como corresponde un pouco aos que nos dedicamos a isto da historia, hai que facer algunhas cousas que son así clásicas, que é contextualizar todo isto que estamos vendo, non? Desde 1909, Oseira, Nebra, 1916, Trasancos, 1918, Sofán, no 19, Sobredo, no 22. Todo o mundo sabe que estamos na etapa da restauración, non? O réxime da restauración ven despois daquela experiencia moi
moi pequeniña, que é a Primeira República, o sexenio revolucionario, esa restauración con Alfonso XII, depois ca súa viúda de María Cristina e logo con Alfonso XIII, non deixa de ser un régimen realmente caciquino, unha farsa democrática. Cando se fala desa Constitución de 1876, que durou moitísimo, e tal, pois realmente non pasa ninguna criba mínimamente democrática, ni siquiera comparado con outros países occidentais. Pero é nese contexto no que se moven todos estes movimentos sociais que nos estamos a analizar, a traballar, sin, obviamente, obviar que tamén a nivel mundial pasaron unha serie de acontecementos que son importantes e elementos de progresión en Galicia. É o caso da Primeira Guerra Mundial, que ten unhas consecuencias demográficas a través da gripe, da famosa gripe do 18, sin a cal tampouco se entende os sucesos de Sofán. Nunca tanta xente morrerá en Sofán neses anos, que vai ser un pouco o motivo do cementerio, un pouco o pretexto, a desculpa para ese gran conflito que despois falarei. Non hai que esquecer que nese contexto da Primeira Guerra Mundial pega a Revolución Bolchevique, hai un movimento campesiño tamén importante, hai un medo ao comunismo tremendo, sobre todo na Alemania de Weimar, cando bastante giro o poder, etc. Esos son os contextos xenéricos, pero que en Galicia teñen unha certa tamén influencia. No caso de Galicia, como hai un movimento o galeguismo, tanto na súa fase regionalista, Quín Carballo ten un personaxe moi importante, moitas veces no Estado, eu creo que incluso mal estudiado, que é o caso de Alfredo Brañas, antes leíamos aí, leía Mar Xosé, un poema moi incendiario de Ramón Cabanillas, para hai algúns de Alfredo Brañas de finais do 19 que non lle quedan na zaga, que é importante reivindicar. As Irmandades da Fala, que nacen no 16, depois transformase o nacionalismo galego no 18, todo isto, xoga un papel importante nestes acontecementos, igual que o agrarismo, pero no caso de Carballo, pois tamén miraremos todos os personaxes, sobre todo da zona da Coruña, están ali en Sofán, que teñen unha parte moi activa, moi activa deso que depois Roberto Blanco Torres na propia nosa terra di revertida ou servilismo, non hai outra alternativa, ou revertida ou servilismo. Que é o que pasa en Sofán? O domingo 16 de febreiro de 1919. Pois morriu de tantas personas, moitos eran nenos, e vai se enterrar. Chamase Loureiro González, un neniño, como era costumbre na época, é unha cuestión tamén un tanto antropolóxica, van 4 neniños levando o cadaleito, E como é posible que uns nenos que levan un cadaleito para ir enterrar, chega un momento determinado, e salta a Guardia Civil cas bayonetas, os fusíes, os Mausa, a tiros contra todas aquelas mulleres que dicían que non se iba a enterrar no cementerio vello, perdón, no cementerio novo, senón que tenían que ser enterrado no cementerio vello. Aparentemente unha cuestión pequena, insignificante, incluso podíamos decir que falase tamén na nosa terra de cuestións atávicas, tradicionais. Pero se profundizamos un pouco máis, ten moi pouco de atavismo toda esa revolta que houve, porque ademais nem siquiera ese neniño, a súa familia, según parece, ou as fontes, pois quería que se enterrara no cementerio vello. Pero por qué? Porque esta familia eran caseiros de Manuel Rodríguez, que era un médico que era o gran cacique de Carballo. Eso sí. Bueno, pues este Manuel Rodríguez Regueiro, o seu irmán, que era Andrés, un notario, eran os caciques que a súa vez eran os serviles da condesa de Torre Peneda. Estamos falando da alta nobreza tamén de Galicia, neste caso de Carballo, que non solamente dominaban toda a zona de Carballo, senón incluso nos espazos aí, o noso compañero ten estudiado tamén a zona de Ordes, eran moitos diputados de toda esa zona, de Corcobión, Carballo, Ordes, estaban aí, eran os del Moral, Antonio del Moral, que viña sendo un diputado, digamos, destes cuneros dende a segunda metade do século XIX, hasta ben entrado o século XX, hasta 1907, depois foi tamén senador. O seu fillo será despois tamén diputado, terá un cargo importante na
dictadura de Primo de Rivera, e será candidato depois cando ven na República, pero pola extrema dereita, e será un dos que participan no intento de golpe, non? E deses de Torre Penela, que dominan toda a zona de Bergantiños, a súa vez tamén están emparentados con outro personaxe aparentemente moi ilustre da burguesía local da Coruña, que pues, terá moita influencia en toda Galicia, que é María de la Maza. María de la Maza nestes anos xoga un papel moi importante en toda a comarca de Bergantiños. María de la Maza estaba casado con unha das heredeiras da condesa de Torre Penela, que era a María Torres, que morre despois en 1952 e cando se casará en segundas nupcias con esta Carmela Díaz de Rábalo. Quero dicir con isto que, nese contexto en que se dá estes acontecementos de Sofán, aparte da crise económica grandísima que había, de fame, de miseria, moitísima xente marchaba para a emigración, os impostos, etc., había xa latente, estaba moi larvado, que todo ese caciquismo dos regueiros, que, repito, simbolizaba a Torre Penela, e Torre Penela con este de Coruña, pois hai un momento que fai saltar a chispa, e que é que este regueiro, que ten uns terreos determinados, di que ali vaise construir un cementerio, nos seus terreos, un cementerio novo. A xente, non temos moitos datos, non? Hai algúns, pero non moitos, empeza a organizarse dicindo que non, que falan co cura, que o que queren é ampliar o cementerio vello. Como hai moitos mortos, pola gripe esta do 18, pois o Concello de Carballo, que está de alcalde un tal Manuel Varela, que a súa vez é un servir destes regueiros, que o Vallegués leva moitísimos anos posto, pois di que sí, que se vai facer un cementerio novo. Pero claro, o cementerio ni siquiera está pechado, hai uns casqueiros ali, é un monte cheo de toxos, de silvas, a xente non se quere enterrar ali. Entonces hai todo un sistema de espionaxe, porque depois explicarei o papel do sacerdote, que é importante, do cura párroco de Sofán. E hai eses mortos vanse enterrar ao cementerio vello, non cumplen as órdenes de regueiro, nem do Concello, e incluso da Xunta Municipal de Sanidade, que está controlada por eles, obviamente. Entón hai toda unha serie de informes que lle dan ali chivatazos aos regueiros ao Concello, dicindo que non se están cumplindo, que os mortos siguen se enterrando no cementerio vello, etc. Que pasen todos eses informes, incluso o xulgado, por saberes que Carballo é un concello capital de partido judicial, de toda a comarca de Bergantiños. Bergantiños está composta por 7 concellos, Carballo ten 18 parroquias, desas 18 parroquias Sofán é unha delas. Pero neste momento Sofán é a parroquia máis numerosa de todo Carballo, máis que Carballo capital. Sofán é unha parroquia, ademais, con unha extensión moi grande, a segunda, despois de Rous. Entón, iso vai provocando na xente, especialmente nos campesiños. Eu non teño ningún estudio do sistema foral en Sofán, pero hai algúns indicadores que din que había moitísimas terras afoladas, de xente, obviamente, ligada a estes dos regueiros, da familia dos regueiros, que, como dicía, estaban ao servicio de Torre Penela. A cuestión é que se este enterro deste neno, deste Loureiro González, este día del 6 de febrero, vai camiñando, que sale dentro de Tarambollo, que é un lugar da parroquia de Sofán, pero moi amonxado do cementerio, e vai toda unha comitiva, que son 4 niños que andaban a dereita, toda a comitiva, con varios guardias civiles, os Mauser, incluso van xa postas as bayonetas, chegan a un cruce de un lugar que se chama Lagarteira. Eu non digo isto, e fago un pequeno paréntesis, porque moitas veces cando leixo na prensa general, pero tamén digo na prensa nosa, que faixe unha referencia aos topónimos como se foran unha cousa que todo o mundo coñecera, non? Entón, debe haber unhas normas, digamos, de estilo, que hai que coller onde pertenece eso. Moitas veces veixo topónimos da provincia de Pontevedra, pero non sei que concello pertenece, ou incluso sea de Ourense, Lugo, etc.
E é importante, porque nós temos miles e miles de topónimos, e os topónimos son como unha biblioteca que hai que conservar. Se perdemos un topónimo é como se perdemos 100 libros, non? Bueno, pois na comarca de Bergantiños, no caso de Carballo, e neste caso de Sofán, hai centos e centos de microtopónimos. Pois sale de aí, deste lugar do Tarambollo, hasta o cruce da Lagarteira, e aí da Lagarteira onde está o asunto. Porque na Lagarteira podes coller o Cementerio Velho e podes coller o Cementerio Novo. E cando a comitiva, a Guardia Civil, Monterro, querían levar para o Cementerio Novo, e cando empeza a saltar todas as mulleres e os nenos, moitos nenos. Din algunhas fontes que montábamos antes, non? Por que tantas mulleres? Porque así non van sofrir a represión e os nenos. Bueno, a cuestión é que desvían a xente, as mulleres, os nenos desvían, pero se caen moitas pedradas tamén, que eran o recurso que tiñan os campesiños, e consiguen desviar a comitiva, pero entón cando empeza a carga da Guardia Civil dunha maneira tan indiscriminada que eso sí que hai unha testemunha que é un monaguillo que se chamaba José García Rodríguez, se non me acordo mal, que eu coñecín, tratei, falei con él. Este señor, cando eran os acontecementos, tiña 10 anos, era un monaguillo, non? Entón ele comentaba que os neniños que levaban ao cadaleito, tampouco empezaron a ver aqueles disparos aquelos, deixaron o cadaleito, empezaron a esconder, a correr por ali, e a xente tamén. Hai unha casa, bueno, hoxe en día xa non existe, pero había unha porta que estaba toda acribillada, onde se resguardaron varios dos, digamos, da xente que iba ali amotinada e todo isto, e cando comeza esa masacre, non? Esa masacre que remata con máis de 20 feridos de diversa consideración importante, estes 4 mulleres que morreron, como comentei antes, non? Pero a cuestión é angustiosa, porque nese momento, Sofán está a uns 6 kilómetros de Carballo aproximadamente, os feridos que van a Carballo, ele era médico, o cacique, o Roeiro, controlaba outros dos médicos que hai ali, e non se querían atender, non solamente non quixeron atender os feridos, sino que os que foron a Carballo para pedir axuda, quedaron na cárcel. Quedaron na cárcel, non? Así, xa non puderon salir. Só houve un caso que unha destas que morriu, conseguiron levar a Santiago e morriu en Santiago, non? Bueno, o cura párroco. Quixera decir alguna cousa deste cura párroco, porque o párroco xoga un papel importante. Para que lado, non? Pois aí está a cuestión. Eu tive un profesor de filosofía no bachillerato que foi alumno deste párroco, se chamaba Antonio Caracedo Viña, que era un párroco con un nivel cultural grande, moi grande. Era licenciado en teología, cando a Universidade de Santiago era unha universidade eclesiástica. Como ben sabedes, hai dentro das universidades eclesiásticas religiosa, católica, e hai digamos, universidade pontificia, non? Que hoxe en día, se non recordo mal, hai a de comillas, antigamente que estaban en comillas, depois foi trasladada a Madrid, pero eso requiere, digamos, unha aprobación do Vaticano, non? Para ese tipo. Compostela chegou a ter unha universidade eclesiástica a finais do XIX, despois, máis adiante, foi suprimida, non? Pero, en todo caso, a cuestión é que este Antonio Caracedo Viña, que era natural de ali, licenciouse en teoloxía, fixo varios traballos importantes e foi profesor ali en Compostela durante moitos anos, non? E como estaba, ademais, moi ben relacionado como Cardenal Pallá e despois outros que houve en Compostela, conseguiu unha especie de seminario menor, entre aspas, que son preceptorías. Imagino que unha xente daqui recordará o que era unha preceptoría, non? É dicir, que ele daba clase en Sofán, chegou a haber máis de 50 personas que despois foron sacerdotes ali nesta parroquia de Sofán estudiando todo o bachillerato. Depois íbamos a examinar, digamos, o último a Compostela, non? Bueno, pois este profesor meu de filosofía e letras no bachillerato, que depois fomos compañeiros no Instituto Alfredo Brañas, comentoume algunhas desas características deste cura párroco, de que era moi boa persona, que sempre estivo ao lado dos veciños, a prova diso que cando morriu en 1958 os veciños
conseguiron, bueno, máis adiante, non? Facerlle un gran monumento, unha escultura, nun lugar que se chama Prearada, estamos a través dos topónimos, un lugar de Sofán, que ele axudou moito, non? Pero a cuestión de fondo, este señor veo con todos os veciños a Coruña o goberno civil. A decirlle o goberno civil que non estaban de acordo con as medidas de Regueiro, dos caciques, de Torre Penela, nin do Concello, que non consideraban que había moito espacio suficiente para ampliar o cementerio vello, que estaban, e o párroco veu con eles, estaba con eles. Ten unha entrevista, e hai unha carta, aí está a cuestión da documentación, non, dos arquivos, neste caso na Retoral, non sei se sigue existindo, unha carta deste sacerdote, deste párroco, Antonio Carracedo Viña, aos Regueiros. É dicir, hai un cruce de cartas, non? E nunha delas dille: mira, eu teño que estarei sempre cos meus veciños, cos meus feligreses. Por lo tanto, imos ser enemigos. Espero que sexa con franqueza. Ese hai un documento, hai unha carta deste Antonio Carracedo Viña. Hai unha cosa curiosa, este Antonio Carracedo Viña fora cura párroco de Rianxo, no Rianxo de Castelao, no barbero municipal. Como se chama o cacique de Rianxo que decía Castelao? Viturro. Viturro. Pois ele dille na carta: ti eres como Viturro en Rianxo. Esa é a gran cuestión. Ti eres como Viturro en Rianxo. Ele estivo en Rianxo hasta 1917. En Rianxo. Hai que pensar que Castelao, en 1918, vai para Rianxo. Traballar uns 3 meses na época de máis, digamos, sangría de epidemia, no 18, con aquel que era moi eminente, con Baltar. Están eles ali os dous, traballando. Chama Baltar a ele, chama Castelao, está ali 3 meses. Creo que estaba en Pontevedra, dixe a Pontevedra, está ali 3 meses axudando a maneira, digamos, a destaxo, aí, axudando desto. Este cura párroco está aí, sabe todas as cousas que están pasando, non? A mí esa carta, e en concreto esa expresión que é capaz de decirle a este señor que dominaba todo Carballo, que ao decir todo Carballo era prácticamente toda a comarca de Bergantiños, e depois tiñan conexións en Corcubión, porque se miramos como é a elección de diputados, os diputados poneros en toda esta etapa da restauración, pois está moi claro, non? É igual que sean conservadores que sean liberais, é igual. Además cambia de partido con a facilidade, bueno, prácticamente como se non hai non hai ninguna cuestión. Entonces, porque moitas veces hai xente que empeza, non, que este liberal, este... igual, exactamente igual. Os que crearon o Partido Liberal, crearon o conservador, pois se perdían, non? Mira, o que están facendo agora. Pois, importante, o galeguismo, xa neste caso, o nacionalismo galego, inda que nas portadas da nosa terra fan unha crítica, digamos, inda que moi por encima, non, de que podía ser algún caso de atavismo, como era o caso do Baldaquino en Oseira, etc., non, un pouco recriminando, bueno, pero por que non nos mobilizamos por cuestións realmente importantes e deixámonos do Baldaquino en Oseira, o cementerio aí, etc. Bueno, pero Castelao, que obviamente Castelao era Castelao, recolle eso de un Padre Nuestro por mártires de Oseira, Nebra e Sofán, e cando publica depois no álbum Nós, pois aí o mantén. Cando hai ese conflito, hai xente de Sofán que lle piden os galeguistas e a xente de Sofán para facer ali un mitin, un gran mitin de protesta por todo isto, pois Regueiro, o Regueiro, cacique, simbolizado neste caso, pois consigue que moitos deses lugares onde se iba a celebrar o mitin, pois a xente se volva atrás e non deixe, porque ten medo ao Regueiro. Pero hai un que se chaman Xan de Mata, que era moi amigo de Louris Freire. Ele ia a Louris Freire. A mí ten contado unha neta, que vive en Carballo, non? E que tiña moitos libros de Louris Freire. E Louris Freire é un dos que vai dar o mitin ali. Porque Xan de Mata di: na miña leira vais a facer o mitin. Eso costalle moitísimo, porque despois non recordo
ele tiña que pagar unha serie de impostos, eso estamos falando, todos os impostos da época, ele de pagar, creo que eran 20, pasa a pagar 100, como se fora o máis rico de todo Carballo, como represalia por deixar a leira para o mitin, este xan de mata, non? Pero aí, despois estarán tamén Luís Peñanovo, que sabe moito aí o amigo Roca del, que depois será o primeiro concelleiro nacionalista en 1920 na Coruña, está Joaquín Martín Martínez, que é secretario do Concello da Coruña, que despois comentaremos xa para ir rematando, será un dos paseados no 36, bueno, fusilado en Punta Herminia. Joaquín Martín Martínez, que ven a ser o pai, para aqueles que gusta un pouco o Deportivo da Coruña, pero estamos en horas baixas, pero é o pai de Chiché Martín, que depois sería un xogador extraordinario no Deportivo, que iso é un caso aparte, non? Chiché Martín, cando ven a xogar ao Deportivo nos anos 50, non poden dicir que é o fillo de Joaquín Martín, o do secretario, claro, porque era un fusilado, non? Tiene un viña como se fora un emigrante, non? Un emigrante que viña da Argentina, a Venezuela, Francia, e depois recala no Deportivo da Coruña, non? Está entón Vilar Ponte, moi relacionado con Carballo, moi relacionado con San Luis Romero, comentei antes a cuestión do Fidalgo, incluso creo que chega a facer un papel o San Luis Romero di que fai o papel de, creo que era de Joaquín na obra de O Fidalgo, que se representa en Carballo, vai ser a obra máis representada do teatro galego, polo menos durante moitísimo tempo. Estará tamén Casares Quiroga, a quen Castelao, que con moito acerto critica fortemente, non sempre en Galicia, cando foi aquelo do pacto de San Sebastián. Houve un intento de facer unha gran manifestación en Carballo, un abogado moi progresista, que era da zona de Palencia, que se chamaba Guillermo Peñador, un dos millóns alcaldes que terá Carballo despois, máis adiante, pois, pero non lla permitiron, non? Digo, alcalde, obviamente, de Carballo, depois o Guerra Civil, e todo isto, non? A cuestión é que, como decía aquel historiador británico Pepin Thompson, non? Hai unha economía moral da multitude, non? A multitude, as casas populares nun momento determinado, como responden ante unhos actos que a nós poden nos parecer, como comentaba antes, nimios e incluso banais, de pouca entidade, non, para provocar esa reacción tan importante, non? En todo caso, quedou na memoria popular como ese suceso aos mártires de Sofán, e o primeiro que fan os concelleiros progresistas de Carballo, que estaban todos implicados nesto, cando ven a Segunda República, é dedicarlle, por suscripción popular, un gran monumento nese lugar da Lagarteira. Pero depois veo o que veo, no 36, todo eso quedou cortado. E que pasou? Por que a día de hoxe, no lugar da Lagarteira, non hai un monumento? Se o Concello de Carballo fixo unha suscripción popular e comenzou poñendo cartos, a día de hoxe, pois, hai que reivindicar que en Carballo, no caso concreto de Sofán, hai unha rúa dedicada ás mártires de Sofán e un monumento, como ese monumento que fixeron ao cura párroco, es Antonio Carracedo, que o fixo José Cao Lata, que é un discípulo de Asorei, que Asorei, como o mundo sabe, aquí na Coruña, por exemplo, temos o gran monumento a Curros Enrique de 1934, que está Manuel Lugrís Freire, por grau da presidencia da República, que era Cala Zamora nese momento, inaugurando eso en 1934, como dicía, non? En todo caso, eu fixen o que puiden nesta investigación, hai moi pouca documentación escrita, porque unha cuestión de fondo é que pasou con todos eses guardias civiles e toda esa xente, quen ordenou, non? O conto do Beco, e a nosa terra, o conto do Beco, non foi nadie, non? Non foi nadie, que pasou? Quen deu a orden? E incluso se esculpan nun porteiro do Concello, non foi o porteiro, é dicir, o alcalde deu orden ao porteiro para que o porteiro lle dera orden á Guardia Civil para que comenzara a disparar a todo isto, e ese é o que di a nosa terra, non? Ese é o que di a nosa terra, é o conto do Meco, non? Di a nosa terra. En todo caso, a historia non é cíclica, que se vai repetindo, como se di, porque
as leccións son claras. Moitos dos implicados nesa revolta de Sofán de 1919, tanto nun bando como no outro, vanse volver a ver as caras no 36. E no 36 está o regueiro, que na casa do regueiro é onde se di, como na época romana, este para baixo. Entón, a orden, os fusilamentos que houve, e non poucos, que morreron en Carballo e en toda a zona, estaban directamente relacionados con estes. Son os mesmos. Joaquín Martín Martínez tamén será fusilado no campo da Rata, non? E outros moitos que podíamos comenzar. Como eu, das poucas cousas que sei e aprendín algo, débollas a alguén que xa non está entre nós, que é Manuel María, de quen moito me acordo sempre nestes casos moito máis. Eu tiña preparado, porque me gusta rematar sempre con el e a compañeira, que chamariu este poema dedicado aos levantamentos populares do século XX. Ergueuse o pobo ascendido en favor esperanzado, asiña foi perseguido, reprimido e masacrado. O sangue do noso povo envermellou o seu chan. Eu teño outra versión, desconocida. Envermellou o seu chan, pobo rexo e valeroso, de Oseira, Nebra e Sofán. Moitas gracias. Portada fermosísima, 4 mulleres, a fouce que aparecía así tamén na cabeceira, nese logo da nosa terra, 4 mulleres aí para esta rebeldía galega, e a portada de Leandro Lamas. Digo 4 mulleres e vou vos ler o que decía agosto de 1917 un bando do capitán general da 8ª rexión, e di: se hará uso inmediato de las armas sin necesidad de toques de atención ni otro aviso, y sin que sea obstáculo para esta enérgica represión que el grupo sedicioso estuviese circundado, protegido por mujeres y niños. Vemos que eles non paraban ante nada e que o povo tamén se levantaba cando había que levantarse. E agora eu vos suplemento. Todas as capas deste ano van ser todas de Leandro Lamas, a os 4 números, e a nosa intención, se isto ten continuidade, que estamos seguros que sí, cada ano coller un artista galego, vamos, un ilustrador, e estas todo ano, os 4 números serán as 4 de Leandro Lamas, a seguinte xa ten feita, e aí as outras, pois, con elas. E eu xa que estou falando, quería recoller as palabras que dixo Xan Fraga. Dixo: eu fixen o que puiden, pero en Sermos Galizas sabemos que iso o que puido, pois que é moito, e que grazas ao contributo desinteresado del, de todas as outras persoas que colaboraron neste libro, de todos os anteriores, onde non hai remuneración polo medio, pois nós agradecémoslo moitísimo, e tamén queremos poñer en valor esa contribución das persoas que saben disto e que facer o que poden, pois evidentemente é moito, porque é iso que é o que poden. Vos vivedes. Bueno, os meus parabéns pola investigación, evidentemente, pola tua intervención. Quería preguntar se este regueiro que ti comentas se chegou ao 36 e se tivo algún tipo de relación cos paseados de Bertoa, se o poder, se estaba vivo daquela, evidentemente, se o podemos considerar como, se que falamos dos números de terror ou un dos opresores, non? Bueno, sin dúbida, sin dúbida. O caso de Bertoa, que son 4 que se entraron en Bertoa, bueno, moi brevemente, non? É o caso de Francisco Miguel, o pintor, non? E depois 2 que eran da CNT, anarquistas, ou 3, agora non recordo ben, bueno, fixen un artigo en Crónicas, non sei, Crónicas 2 ou Crónicas 3, hai un artigo de Caber. Eu puiden falar incluso co fillo, cando deu Xoán Ramón, fillo de Francisco Miguel, cando se fixeron homenaxe aquí, etc. Entonces íbamos ir a Carballo, porque había unha señora, obviamente xa morriu, miñera Manuel María, esa letra está aquí, fóramos ao cementerio de
de Bertoa, e a min esa señora dixérame onde estaban enterrados, casi clandestinamente, secretamente. Ela era unha neniña, e dixome, mira, o cura, que era moi bo, chamábase Narciso Coello de Portugal, chamábase o párroco, bueno, no libro que sacou a nosa terra, de Sir Alonso, da muller de Francisco Miguel, é realmente extraordinario. E aparte, que nese momento que ele vai ver como está o seu home, asesinado, morto, en fin, como a Víctor Jara, cortaron ya mans, incluso, bueno, algo realmente trágico, ¿no? Como escribe, con que calidade, con que estilo, incluso literario, é realmente asombroso, ¿no? Como describe Carballo, como vai subindo dende o Concello, xulgado, hasta Bertoa, que hai unha boa tirada, bueno, é realmente moi bo, non? A cuestión é que este sacerdote conseguiu, xunto con outros veciños, comprar un cadaleito, enterrouse, porque todo o mundo sabe que todos estes aparecían nas cunetas, incluso moitas veces nin nos deixaban enterrar no cementerio, nas aforas e así, non? Enterrarlo, entrando no cementerio, á esquerda, no chan, Campo Santo, así, e dixenos a señora, os 4 que están ali enterrados, non? Eu, en algún momento, fixen alguna consideración, non? De que había que facer ali unha especie de monolito de algo recordando que ali están os 4 enterrados. Un chamase Penilla Fraga, creo que era, pero eran 3 máis Francisco Miguel, non? Aquel día, como a María e a Asociación de Escritores e de Artistas da Coruña, fixéramos ali un homenaxe. E claro, eu antes viñamos ao riso, non? Cando se falaba de hemorraxia interna, non? No de Francisco Miguel cambiouse a cuestión oficial que estaba, que tiña o xuez, e o xuiz enseñoulla a Sir Alonso, dixo, mira, eu enseñocho, pero rápidamente firma aquí e tal, pero non yo digas a nadie porque podeme fusilar a min, dillo o xuez, a ela, non? Entón, pois, tuveron que poñer o clásico, hemorragia interna, tal, cando pegaron, pero colleron da cárcel da Coruña, non se sabe onde mataron, apareceu nunha cuneta en Bertoa, non? Aí ven aquel famoso poema de Luis Pimentel, non? Conetas, do ano 37, non? Así, pois, co que costa facer un home, non? Estes rapidamente... Entonces, a pregunta concreta que me facías, Regueiro, en Carballo non se movía unha palla sin que dixera Regueiro. Manuel Regueiro, médico, e Andrés Regueiro, notario. Eran de Sofán, tiñan moitísimas propiedades, e máis, son eles os que poñían os novos médicos que viñan. Teña un caso que conocí moito, a él, cando ele veu para Carballo nos anos 40 de médico, e viña na zona de Ordes, que é o de Louzao, pois tiñan que ir onde a Regueiro a pedir unha especie de honra venia. Estamos falando dos anos 40, como foi unha cuestión medieval. Os regueiros, hasta que morreron, todos, e ainda hoxe queda, porque todo eso non se mata tan fácilmente. Entonces, moitísimo que ver. Todos. Pero claro, é moi complicado depois escribir eso, a Piñera, sabemos moito disso, pero en Carballo non se move nada sin os regueiros, absolutamente nada. Unha cantidad de propiedades extraordinarias, e depois, claro, nese momento, relacionado con esa Torre Peneda, o dono dos baños e todo eso, que prácticamente, teóricamente, eso é como o Pazo de Meirás, non? Teóricamente, pois tamén compraronlle os baños ao Concello, pero foi un regalo, non? Entón, eso, non? Entón, sí, pode decir que é o gran cacique de Bergantiños, non? Os regueiros, que por outro lado non hai ninguna verdade, non? Eran os escribanos, os médicos. Hai que pensar que había un médico que incluso no seu momento foi moi progresista, fala de Emilio González López nas súas memorias, sabedes que ten 3 libros de memorias, entre outros, en edicións do Castro, non? Memorias dun estudiante liberal, depois de memorias dun diputado na República, e depois memorias dun diputado na Guerra Civil, non? Pois este Emilio González López fala de Pedro Avarenda, non? Pedro Avarenda de Carballo, que foi médico durante moitísimos anos, con este, co Regueiro, é que por fixose multimillonario. E como se fixe multimillonario? Co Wolframio. Pero xe é outra historia, non? Que non trata aquí, non imos a comer o tema deste, non? Pero o tema de Wolframio en Carballo, como este médico sabe máis que nadie do Wolframio que hai ali, non? Quen sabía do Wolframio era Paga Pondal, non? Que é o que estudia, o meu que estudia, desde un punto de vista técnico, o Wolframio ten uns traballos sobre o Wolframio, non? Que está publicado nos modernos estudios de
galegos, etc. Pero quer dicirche que, claro, os que eran funcionarios e tiñan un pouco secretarios de concello, escribanos, acabanse facendo... Hai un dito moi popular en Carballo, había un destes abogados que cando se juntaba para facer as partixas e todo eso, sentaba toda a familia así, a todos os heredeiros, e empezaba dicindo, cantos somos? Eso sí. Bueno. Alguna cousa máis por aí? Bueno, sabedes que os Moito borraxa interna. como poco. No, que va, nada. No, eu creo que intentaron agochar eso, non? Aquelo que fixemos, sabemos de cada de outra revolta. Falábamoslo aquí, a Semana Tráxica de Barcelona, sabemos todos máis da Semana Tráxica de Barcelona que destas revoltas das mulleres nas rúas, a pedrada e a cantazo limpio contra quen lles impedía verdadeiramente vivir, porque era a fame a que as movía, non? Entón, a veces é que sabemos cousas de outros lados e se nos roubou saber do noso, non? Nese mesmo, creo que de 1920, de Antón Vilar Ponte, Na nosa terra, que fai así como un recordatorio, non? Daquelo que deberíamos lembrar, cando vos falen de Sagunto e Numancia, lembrádevos do noso medullo. Cando vos falen dos comuneiros de Castela, das Germanías de Valencia, das revoltas catalanas, lembrádevos dos nosos irmandiños que se adiantaron ao movimento agrario ruso en 5 séculos. Cando vos falen da unidade nacional, lembrádevos de Pardo de Cela, encarcelado a traición. Cando vos falen de Agustín Aragón, lembrádevos de María Pita. Cando vos falen de amor á liberdade, lembrádevos dos mártires de Carral que declararon nula obediencia ao goberno de Madrid. Eso que eu creo que sí que esa historia está aí, o que está aí, bueno, pois... moito medo, moito silencio. Ti falabas antes de punetas, era aquelo non chores alto, non digas, non tal, que te van a escoitar, e iso é, bueno, de unha determinada idade como fomos educados e protegidos, non? Porque non quero decir que cando nos decían cala, non digas, non fales, estaban de algún xeito protegéndonos tamén. Entón, bueno, por iso é importante este libro, é importante. Eu, cando presentamos este folleto, tamén vos convido, porque o folleto é moi simple, pero na página web, na nosa página web, a ACEDE, a Asociación Cultural Alexandre Bóveda, todoseguido.gal, temos, bueno, fixemos aí un traballo de hemeroteca de moita leitura importante, todos non, unha parte importante de xornais galegos e do Estado que falan desta revolta. Xa digo, nós simplemente nos paramos na da Coruña e en Ferrol, pero tamén houve noutras cidades, e creo que hai todo un traballo por investigar, logo por divulgar, por coñecer e por dese traballo. Aí tamén é importante como desde o primeiriño momento intentaron, non conseguiron comprar o silencio de todo, non? Porque as primeiras visitas aos feridos de Ferrol, aos feridos de Tui e aos de outros sitios, era o diputado correspondente poñendo diñeiro para calmar todo, non? Contábase ao Ferrol como unha das feridas se lle chegou co fecho dos cartos e o botou a patadas intentando comprada e o de Tui que puxo un montón de diñeiro, pero para calmar os ánimos, non? E logo dos monumentos é curioso, porque o de Sedes reabrían hoxe, pero claro, foi arrasado tamén. En Neapra sí que quedaría estar nunha ponte, un barquiño pequeniño, bueno, que eu saiba, o que eu vin hai anos, había un barquiño ali nunha ponte que ao principio non vin con el, depois vin a volta co coche, ando por ali, está así medio coberto cas silvas por ali. E Sobredo tamén tivo un monumento que tamén foi destrozado no 1917. Estes son, xa digo, seis revoltas, pero que saibades tamén que
que aquí, ademais do traballo sobre a plástica, non? Nesa época e como influíron sobre os nosos artistas plásticos, o último dos artigos titúlase As labregas nos conflictos, fala das mulleres labregas e da súa importancia, xa decíamos, o fai Lucía Veciño, unha investigadora galega, unha moza, bueno, que en vez de estar traballando na nosa universidade, que sería o lóxico, pois está en Francia traballando no que pode, non? Entón, vai a estar aquí, a convidamos para vir aquí, o día 22 remataremos o mes, porque ese xoves antes das vacacións, tamén xa vos convido a todos para falar non dese traballo dela de investigación, como as mulleres labregas pois eran as primeiras en poñerse ao frente das revoltas desa época, non? De inicios do século XX. Sermos xa fixeron unha fondo que se titula así, pero que as labregas nas revoltas populares, non? Pois, se non temos nada máis, xa sabedes, moitísimas grazas. Aí tedes os papéis, aqueles que vos queredes suscribir a Diario Galego.